A piques de acadar o Ecuador do seu sétimo mandato, o alcalde de Pontevedra despexa calquera dúbida sobre o seu futuro. Repetirá como candidato do BNG no 2027. Primeiro, síntome moi ben e eu aspiro a que Pontevedra siga avanzando. Creo que temos ideas, forza, experiencia para seguir aportando cousas á cidade de Pontevedra e na medida en que os cidadáns de Pontevedra o queiran e na medida en que o meu grupo municipal ou o grupo municipal, o BNG o queira, pois eu estou disposto a seguir traballando por esta cidade e eu me vou a posicionar para seguir presentándome a alcaldía. Deste xeito, Miguel Anxo Fernández Lores reafirma o compromiso co proxecto que antes das eleccións do 2023 dixera que o BNG ten para a cidade e para o que marcou un horizonte de 8 a 10 anos. Creo que vai a ser un mandato dos máis frutíferos e satisfactorios, ¿no? Que este equipo, en fin, que está alrededor do goberno municipal, estamos en sintonía, estamos a gusto, hai feeling entre todos. O novo contrato de residuos, o Parque da Parda, a renaturalización do Gafos, o futuro edificio de emerxencias na parcela de Fenosa ou a nova vía de Mollabao son algúns dos proxectos que verán a luz próximamente. As cousas, Fernández Lores destacou a proposta que o seu goberno ten para Monteporreiro. Temos previsto invertir do orden de 10 millóns de euros, que é unha cifra nunca invertida nese barrio, que vai crear unha nova praza verde en riba do pabellón de Monteporreiro de 5.000 metros cuadrados, que vamos a remodelar a Casa de Cultura, vamos a remodelar tamén o campo de fútbol e de rugby da zona e a renovación dos servicios soterrados. Sobre a oposición, o alcalde agradeceu a boa sintonía que nos últimos tempos está a manter o goberno co Partido Socialista, non así co Partido Popular. A verdade me ten moi despistado o señor Domínguez. Eu non sei se é un problema do Partido Popular a nivel provincial ou da cidade ou se é un problema do señor Domínguez, pero realmente a verdade é que non certa unha, non? E varía demasiado, é unha persona que se pode considerar un pouco veleta. En canto ás relacións con outras administracións, Fernández Lores lamentou especialmente a falta de entendemento coa Deputación de Pontevedra. Preocúpame máis que esa cuestión, o feito de que se descolguen de temas como pode ser o triatlón. Para celebrar e facer balance destes 2 anos de mandato, o BNG prepara un acto político en Pontevedra aberto á cidadanía. Será o vindeiro 22 de maio na Sala Ceneta ás 8:30 da tarde. Asistirá, entre outros cargos do partido a nivel local, a voceira nacional Ana Pontón.